Sanxenxo mantense como líder absoluto a nivel galego e español na conquista de bandeiras azuis. Este verán, 17 areais do municipio gozarán deste recoñecemento. Son 3 máis que o ano pasado incorporarse nesta edición Area de Agra, a Lapa e o Espiñeiro. Estas dúas últimas é a primeira vez que reciben a bandeira por separado, xa que ata o de agora integraban un mesmo conxunto con Areas Gordas e a Nosa Señora da Lanzada. No concello de Vilagarcía, a Praia da Compostela recupera este distintivo logo de quedarse en el hai unha década. Non será o único areal da cidade con este recoñecemento, xa que a praia do Campanario locerá un ano máis a súa bandeira azul. Na nosa contorna manteñen os seus distintivos a praia de Area Secada e Ovao na Illa da Arousa e Cabeceira en Poio. Na comarca do Barbanza tan só unha novidade con respecto ao ano anterior. O areal de Coroso en Ribeira súmase á lista de praias con bandeira azul. Canda este areal continúan con distintivo os de Barraña, Barraña Saltiño e Carragueiros en Boiro. Mais alá das praias fanse con bandeira azul o Centro de Interpretación das Telleiras en Sanxenxo e o Centro de Interpretación da Conserva na Illa da Arousa. Tamén se fan co recoñecemento os portos deportivos de San Vicente do Mar no Grove e o Real Club Náutico de Sanxenxo, que o recuperan nesta edición. En toda Galicia, as bandeiras azuis van ondear este verán en 107 praias pertencentes a 33 concellos distintos, mantendo a súa segunda posición no número total de areais que contan con bandeira azul despois de Valencia. A nosa comunidade acapara case un 20% do total de distintivos que outorgou este ano a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor. Sumando o resto de bandeiras de portos deportivos e aulas da natureza, a nosa comunidade acada os 133 recoñecementos. Os criterios para facerse con estas bandeiras céntranse na calidade da auga, na seguridade, na completa dotación de servizos, a súa accesibilidade ou a súa xestión ambiental.